Comenzamos a rolda de prensa unha vez finalizado o Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde. Agradezo a súa presencia e quixera, en nome do Goberno da Xunta de Galicia, dirixirme a todos os galegos coa mesma transparencia coa que sempre intentamos falarlles a nivel xeral, cando se trata de calquera cuestión, e, por suposto, tamén a nivel concreto cando se trata da pandemia que estamos a vivir dende principios deste 2020. Con esa intención, quero comenzar reiterando a nosa preocupación pola situación actual en España e en Galicia como parte da nación. Preocúpanos a evolución das 80 persoas que siguen ingresadas nas unidades de cuidados intensivos e das 483 persoas que están ingresadas nas plantas dos distintos hospitais de Galicia. Preocúpanos tamén o seguimento dos 9.079 pacientes que loitan contra o virus na súa casa. Preocúpanos que se rexistren novos falecementos polo virus, que lamentablemente xa cobrou 951 vidas en Galicia e dúcias de miles en España. E preocúpanos que se siga registrando novos contaxios diarios. Onte volvemos a rebasar os 600 novos contaxios en 24 horas. A tendencia lóxica nun contexto de pandemia mundial é medirnos en comparación cos países e cos territorios que nos rodean. Por fortuna, e tamén porque anticipamos boa parte das decisións na primeira ola, Galicia sigue manténdose como unha das autonomías, como un dos territorios con mellor comportamento epidemiolóxico. Galicia continúa estando entre as 3 comunidades autónomas da península con menor taxa de incidencia, tanto a 7,14 días, e entre as 5 primeiras, se incluímos Baleares e Canarias. Galicia sigue sendo a comunidade autónoma, a segunda comunidade autónoma con menor ocupación de camas UCI e a terceira comunidade autónoma con menor ocupación hospitalaria. E estamos igualmente dentro das 4 comunidades autónomas con menor taxa positivo a través de test PCR ou antíxenos. Certamente a comparativa superámola, pero a progresión que vamos rexistrando en España. A progresión e as medidas que vemos que se adoptan nos socios europeos. E tamén o que vemos, aínda que sexa un ritmo pouco menor ou un pouco menor no conxunto de Galicia, fai evidente que a situación é complexa e que, en consecuencia, as restriccións deben reforzarse, na liña do que xa viñamos facendo nas últimas semanas. Estar algo mellor que outras partes de España non pode ser un consolo, ningunha excusa para a relaxación. Os principais indicadores están empeorando e iso é o máis importante que temos que ter en conta en todas e cada unha das nosas decisións. Galicia non aspira a estar mellor que ninguén, senón a estar mellor que si mesma. E desde a perspectiva da progresión do virus, a realidade é que debemos de tratar de colectivamente frear a tendencia dos últimos 15 días. Efectivamente, nas últimas 2 semanas, dende o 14 de outubro, vimos constatando un repunte perigoso. Incrementaron os seus contaxios un 111%. A taxa de incidencia acumulada a 7 días se incrementou un 105% e a incidencia acumulada a 14 días se incrementou un 152%. Efectivamente, dende o 14 de outubro, pasamos de 4.569 casos a 9.119 a 30 de outubro. E hoxe, a 4 de novembro, con datos de onte, estamos xa en 9.642. Efectivamente, a última quincena de outubro tivo un impacto superior ao 100% de incremento tanto na taxa 7 días, na taxa 14 días e no número total de novos contaxios. Para tentar conter e, se é posible, reverter esta evolución,
É dicir, para volver a dobregar a curva, o que toca é seguir redobrando os cuidados, seguir redobrando a precaución e seguir redobrando a alerta. E tamén seguir insistindo nas restriccións. Toca ampliar as limitacións pola nosa saúde e pola saúde dos nosos, e tamén toca facelo pola economía. Porque, como xa vivimos en marzo, canto máis se tarde en actuar, máis difícil e longa será a contención e máis profunda, por tanto, será a afectación económica. Son consciente de que a pandemia é larga e que, de momento, ninguén ve un horizonte concreto de finalización. Son consciente de que a vida nos hospitais dos doentes e dos profesionais está sendo dura, cada vez máis dura. Igual que nos centros de saúde, e especialmente nas residencias da terceira idade e nos centros de discapacidade. Sou consciente de que falar de restriccións e limitacións é desmoralizador para todos e, por suposto, de que todo isto é absolutamente traumático para as familias que están sufrindo e van a sufrir máis directamente as consecuencias económicas das limitacións que temos que autoimpoñernos. Pero tamén quero incidir en que hai unha diferenza entre o que vivimos en marzo e a situación de agora, como consecuencia da experiencia acumulada no tratamento do virus durante os últimos meses. O inicio da pandemia non sabíamos a que aternos, nin que esperar das decisións que tomábamos. Segue habendo, por suposto, hoxe incógnitas, moitas incógnitas, pero os expertos xa non van a cegas, como empezaron no mes de marzo sin avisar en aqueles momentos. E iso debe darnos, por tanto, máis seguridade e máis motivación para afrontar os próximos meses. Como todos vostedes saben, nas últimas semanas o Comité Clínico, que asesora o Goberno, despregou distintos plans de actuación en distintos puntos da xeografía galega, alí onde apareceron brotes importantes a combater, se tomaron decisións inmediatas. Moitos galegos xa viviron nos seus concellos limitacións que se mantiveron durante un tempo e que posteriormente podemos levantar. Igualmente, o ritmo máis recomendable, estuvemos adoptando restriccións de carácter máis xeral, como fixar o número de persoas máximas en reunións ou como ser a única comunidade autónoma de fixar o número de convivintes ou incluso de limitala a convivintes nas zonas de maior incidencia. E sen ir máis lonxe, o pasado venres pasamos a restringir a mobilidade basicamente nas cidades e nas súas áreas de influencia para impedir movimentos masivos con motivo do Día de Defuntos, especialmente cara ao rural que está en mellor situación e que era básico preservar. Quero agradecer unha vez máis aos galegos a súa responsabilidade e lamentar tamén unha vez máis as incomodidades e as consecuencias negativas inevitables que estas restriccións, ás veces moi dolorosas, dende o punto de vista persoal, provocan. En Galicia levamos meses tomando decisións e avaliando os resultados polos expertos. E toda esa experiencia é a que estamos utilizando para afrontar un segundo momento crítico que noutras comunidades xa é bastante profundo e que en Galicia imos tentar superar co mellor resultado posible. Neste sentido, quero comunicarlles o resultado do Comité Clínico reunido onte ata as 23 horas e retomado hoxe pola mañá, que acaba de finalizar e que basicamente se dedicou a avaliar distintos modelos de predicción en función da situación actual e das posibilidades da evolución do virus, tanto da evolución de número de casos activos diarios como a evolución da taxa de incidencia en 7 e en 14 días. Esos modelos predictivos, esos modelos de predicción foi o que centrou as reunións tanto de onte como de hoxe do Comité Clínico. Foi un comité longo, houbo debate, porque, como se imaginarán, estamos a falar de decisións difíciles e decisións que conlevan implicacións. E, por tanto, quero volver a agradecerlle a profesionalidade e o debate. O debate libre, o debate técnico, o debate científico, o debate epidemiolóxico e, por tanto, volver a agradecer a súa entrega para conxuntamente deliberar e decidir.
Quisiera compartir con vostedes na segunda parte desta intervención 5 cuestións e 5 respostas. Entendemos que así podemos comunicar mellor cales son as preguntas e como creemos que podemos respostar a esas preguntas. A primeira cuestión é cal é o diagnóstico e como estamos. O Comité Clínico entende que neste momento o avance da pandemia en toda España fai necesario manter e ampliar as limitacións e tamén en Galicia. E por iso o que hoxe imos a plantexar é un esquema que entra en vigor ás 15 horas do próximo venres, que aprobamos coa previsión de que estea vixente un mes, pero que, por suposto, someteremos a unha avaliación constante como facemos sempre. O Comité considera que, chegados a este punto, para evitar tensións como as que xa se están a vivir noutros lugares, noutras cidades e noutras comunidades autónomas, creemos que é mellor tomar medidas máis duras durante menos tempo que ir con medidas máis suaves e correr o risco de non conseguir os resultados que buscábamos. É dicir, medidas suaves que non sexan capaz de baixar a curva da taxa de incidencia con intensidade, nin de reducir a presión hospitalaria con intensidade, nin reducir a presión nas unidades de cuidados intensivos con intensidade. Así pois, os expertos que nos asesoran, por decirlo nunha linguaxe máis vulgar, o que pretenden e o que pretendemos é resetear o sistema, volver a poñer o sistema en contadores cómodos desde o punto de vista da pandemia, tanto no número de casos activos novos diarios como na porcentaxe de incidencia a 7 e a 14 días por 100.000 habitantes. A segunda cuestión, estamos igual en todas partes? Non. É evidente que a afectación non é igual nas cidades e nas súas áreas de influencia con carácter xeral, en algunha zona concreta e illada, non é igual a situación que nas vilas e concellos máis pequenos en Galicia. En este sentido, o criterio de Galicia é coñecido. Se a situación non é uniforme, as restricións tampouco deben selo. E por iso, os expertos téñenos proposto poñer en marcha as medidas máis restrictivas, en primeiro lugar, nas cidades e nos perímetros que conforman como zonas de influencia, e, en segundo lugar, en concellos puntuais cunha tendencia á alza significativa na incidencia acumulada no número de casos nos últimos 7 días. Básicamente, o que estamos a falar é das almendras perimetrais ás cidades que trazamos o pasado fin de semana, que en algún caso se incorpora algún concello na contorna, e dos municipios que, sendo máis pequenos, tamén rexistran unha incidencia notable. En definitiva, as restriccións adicionais que adoptamos hoxe para que entren en vigor ás 15 horas do próximo venres afecta a 60 concellos e representa aproximadamente o 60% da población galega. Quedan, pois, afectados cos perímetros que vou a referir as seguintes cidades. A Coruña, xunto con Arteixo, Culleredo, Cambre e Oleiros. O concello de Lugo en solitario. Santiago de Compostela con Ames, Boqueixón, Oroso, O Pino, Teo, Trazo, Val do Dubra e Vedra. Ferrol con Ares, Fene, Neda, Narón e Mugardos. Ourense con Amoeiro, Barbadás, Coles, Pereiro de Aguiar, San Cibrao e Toén. Pontevedra con Vilaboa, Ponte Caldelas, Pollo, Marín, Barro, Campolameiro, Cercedo, Cotobade e Soutomaior. E Vigo con Mos, Nigrán, Gondomar, Porriño e Redondela. A maiores tamén terán as maiores restriccións os concellos con taxa de incidencia acumulada superior a 200 casos por 100.000 habitantes e tendencia ascendente na notificación dos casos, que serían os 17 que vou a leerlles. Vimianzo, Monforte, Burela, Viveiro, o Carballiño, Berín, Xinzo, Cangas, a Estrada, Lalín, Silleda, Pontareas, Tui, Cambados, O Grove e Vilanova de Arousa e Vilagarcía de Arousa. Estos son, por tanto, a totalidade dos concellos onde vamos a incidir nas restriccións. A terceira cuestión,
que experiencia das que xa temos resultados é recomendable seguir como parámetro de comportamento e, por tanto, como criterio de restricción nos 60 concellos que acabo de referir. A opinión dos expertos é que a situación máis homologable é a que tiñamos hai varias semanas no Carballiño, é que estamos sendo capaces, coas restriccións nese concello, de dobregar cun modelo que agora nos propoñemos aplicar de xeito maioritario a Galicia nos 60 concellos aos que me referín. Para que todo o mundo entenda do que estamos a falar, o que propoñemos é estender as zonas de maior incidencia en Galicia, limitacións semellantes ás que se decretaron para esta comarca ourensá fai algunhas semanas. Estas decisións o que permitiron en Carballiño e nos concellos perimetrais nos últimos 20 días foi reducir a incidencia a máis da metade. Na taxa a 14 días baixou máis da metade e na taxa de 7 días baixou o 75%. Este é o modelo que vamos a aplicar aos 60 concellos de Galicia e aos 60% da súa poboación. Concretamente, se miran vostedes o caso de Carballiño, o 10 de outubro se habilitaron medidas no Carballiño e hai un descenso notable que se produce neste momento. 3 semanas despois, daquel 10 de outubro, o 2 de novembro, a incidencia acumulada a 14 días baixou un 53% e a incidencia acumulada a 7 días baixou un 75%. O modelo, por tanto, nas últimas semanas está dando resultados moi satisfactorios porque a curva se está reducindo. E o obxectivo é utilizar este modelo como modelo marco para os 60 concellos referidos. Esta é a curva que o Comité Clínico e o Servicio Galego de Saúde estudamos xunto coas curvas de outros lugares con restriccións distintas a do Carballiño. Sin ninguna dúbida, esta curva acredita que este modelo funciona cunha taxa acumulada cando empezamos en Carballiño que superaba os 1.000 nos últimos 14 días e que estamos nunha situación límite. Pois ben, como poden vostedes comprobar, as 3 decisións que adoptamos no Carballiño, cierre de interior dos establecementos, segundo, cierre perimetral do concello e, por último, cierre nos servicios esenciais, a partir de este momento, automáticamente a taxa se desploma e tamén, dende que fixemos un cierre perimetral, hai unha disminución importante da taxa e incluso dende cierre interior dos establecementos de cafeterías e restaurantes a convivintes xa empezou a baixada. Podíamos utilizar modelos distintos, donde a baixada pode ser máis suave, pero pensamos e seguimos pensando, e o Comité Clínico así non lo avala, que este modelo é o modelo que mellor funciona, é o modelo máis estricto, pero que, sin ninguna dúbida, nestos momentos pensamos que é o modelo que debemos de seguir. Cal é o nivel de restriccións que vamos a ter en consecuencia nestos 60 concellos? É un modelo que bebe na experiencia do Carballiño con algúns límites máis flexibles no que se refire a xendas culturais e outras cuestións menores que flexibilizamos un pouco máis. Pero por darlles información puntual, nos 60 concellos se restringen todas aquelas actividades que nos sexan esenciais. Así, sigue permitido, por suposto, o 100% dos movimentos para ir a traballar, para ir á escola, para atender cuidados necesarios de menores e maiores e, por suposto, para todos os movimentos sanitarios. O comercio funcionará co mesmo criterio que o resto de Galicia. Por lo tanto, poderemos ir ás tendas e aos comercios coa mesma intensidade que viñamos indo con anterioridade. Pechará a hostelería. Agás o servicio a domicilio e para a recollida que sí poderán ofrecer todos os establecementos de restauración e de cafetería e bar que consideren oportuno. A práctica deportiva queda restringida a deporte individual.
Redúcese o aforo en establecementos culturais, que con estas limitacións poderán seguir funcionando. Cines, teatros, auditorios e outros recintos de público sentado poderán ocupar o 50% de cada sala e cun límite de 30 persoas en interior e 75 en exterior. E haberá restriccións de mobilidade, é dicir, non se poderá entrar nin saír nestas áreas agás por razóns laborais, actividades esenciais, docencia, sanidade, cuidado de maiores ou menores. Estas son as restriccións, polo tanto, que entran en vigor ás 15 horas do próximo venres en 60 concellos de Galicia que afectan aproximadamente o 60% da población galega. A última cuestión, que ocorre nos lugares que están fora destas áreas de máxima restricción? Significa que están en mellor situación e que, por tanto, poden ter menos limitacións. Non obstante, tamén adoptamos unha serie de decisións que afecta a todos os lugares. A primeira, se limitan as salidas de usuarios fora das residencias, preservando, eso sí, de momento, as visitas dos familiares nas condicións de distanciamento e hixiene establecidas dende hai meses. O segundo, se incrementa as limitacións de aforo en grandes establecementos comerciais, nas zonas comuns. Nos centros comerciais, nas zonas comuns, o aforo queda nun terzo. Non obstante, o aforo interior das tendas se mantén no 50%. Do que se trata é de que a xente que vai a un centro comercial vaya a comprar ou que vaya a comprobar o que necesita nunha tenda, non que se quede nas zonas comuns, porque eso conleva, lóxicamente, maiores riscos. Por tanto, non afectamos ao comercio nos centros comerciais, só afectamos nas zonas non comerciais, nas zonas comuns, un aforo non superior ao 30%, mantendo o 50% de aforo nas tendas dentro dos centros comerciais, do mesmo xeito que as tendas e comercios fora dos centros comerciais. E se reduce tamén o aforo no transporte público, non escolar. Transporte urbano, máximo 50% dos asentos e 25% de aforo de pé. Transporte interurbano, 50%, e, como digo, o transporte escolar queda garantido toda vez que os asentos están asignados dende principios de curso aos alumnos únicos que o poden utilizar. Estas son as medidas que nos dicta o Comité Clínico e que imos aplicar polo ben común de todos os cidadáns de Galicia. Atopar a proporcionalidade é o reto ao que cada semana se enfronta o Comité Clínico. Atopar a proporcionalidade é o reto que cada semana se enfronta o Servicio Galego de Saúde e atopar a proporcionalidade é o reto que cada semana se enfrenta o Goberno de Galicia. Por suposto, será máis fácil a opción de agardar, como parece ser que é a do Goberno Central, pero nos parece inasumible. Sanitariamente inasumible e humanamente inasumible. E tamén sería máis fácil tentar o segundo confinamento, pero é importante que, entre todos, tentemos evitalo, porque tamén tería consecuencias dramáticas e uns enormes efectos sociais e económicos. As decisións están tomadas, pero cada medida, cada decisión debe contar coa sensibilidade, coa concienciación e co cumprimento cidadá. Isto significa ser implacables contra as conductas temerarias. A saúde de todos non pode estar a expensas da irresponsabilidade de uns poucos. Pero isto tamén significa combater outro tipo de conductas, que tamén son inapropiadas, pero que nacen do desexo natural de confraternizar con parentes e amigos. Internamente, parécenos tender a pensar que no contexto da familia ou da confianza estamos protegidos, pero non é certo. Os datos dinnos exactamente o contrario, que cando relaxamos as medidas de protección, nos contextos de parentes, nos contextos da familia, é cando incrementamos as posibilidades de infección. Somos conscientes de que somos seres sociais, pero a plena sociabilidade de mañá depende da contención e da disciplina que teñamos hoxe. Tentemos concienciarnos de que socializar de outro xeito, de como viña sendo habitual, nas próximas semanas, quizás nos axude aos obxectivos que son moi importantes. Por riba de todo, preservar a asistencia sanitaria, é dicir, ter a garantía de camas dispoñibles,
tanto nos hospitais como nas unidades de cuidados intensivos, é o obxectivo que perseguimos en cada unha das medidas que temos adoptado, que adoptamos e que, no seu caso, adoptaremos no futuro. Neste momento, a situación indica que temos 80 persoas nas UCIs, un 50% menos que o pico que registramos en abril, con 178. E temos 483 pacientes hospitalizados, algo menos da metade dos 946 que tivemos hospitalizados no pico da primeira ola da pandemia. Por tanto, estamos lonxe do estrés hospitalario que tivemos durante a primeira ola da pandemia, pero non queremos en ningún caso proseguir no incremento da ocupación de UCIs ou no incremento da ocupación hospitalaria, porque suporía un risco evidente e suporía, ademais, ter que deixar de atender outras patoloxías que requiren camas en UCI e que requiren camas en hospitalización. Por tanto, non podemos esperar a ocupar o 60%, o 70%, o 80% das UCIs con patoloxía COVID, porque isto pon en risco patoloxías urxentes e patoloxías que non deben de esperar, como as oncolóxicas, as cardiolóxicas, etc. E pensamos, por tanto, que temos que adoptar estas restriccións, aínda que estemos nunha situación moito máis cómoda do que estivemos na primeira ola. Remato xa, ademais do eido sanitario, tamén é importante responder a esta nova ola coa máxima responsabilidade para que dentro de algunhas semanas podamos levantar algunha restricción, en lugar de ter que ir con medidas todavía máis drásticas. É importante para todos e, sobre todo, para que aqueles negocios que agora se ven obrigados a pechar poidan reabrir ao longo do mes de decembro, que adoita ser un momento de maior consumo. E quero dirixirme neste punto precisamente aos traballadores máis afectados e dunha forma moi especial á hostelería. Mañá mesmo no Consello analizaremos posibles novas medidas de apoio a este sector tan afectado no que levamos varios días evaluándolas no ámbito da mesa de diálogo social. Mañá o Consello da Xunta volverá a evaluar esas medidas. En esta semana, que mantivemos unha reunión con algúns representantes do sector da hostalería, algún deles puxo sobre a mesa a posibilidade de tentar salvar a campaña de Nadal se actuábamos con contundencia de forma inmediata. O reseteo do sistema, o que se referían os expertos sanitarios, é do que estamos falando. Aínda que esa posibilidade non está garantida, vamos a intentala. Vamos a tentalo e oxalá entre todos consigamos salvar a campaña de Navidad. Insisto, o de todos, porque o éxito das limitacións previas ao confinamento total dependen de todos. E de nada serve dicirlle ao propietario dunha cafetería, un autónomo que ten un bar, de nada sirve que peche o establecemento e comprometa o futuro dos seus fillos se no piso de arriba hai unha festa privada. Quero recordar tamén que os establecementos da hostelería e de ocio non son transmisores do virus, somolo as persoas. E estes establecementos son víctimas do virus, nunha dobre vertente porque sofren a amenaza sanitaria como todo o mundo, pero tamén ven perigar o seu modo de vida. E hoxe a hostalería e o resto de negocios e empresas que se están vendo comprometidos por esta difícil realidade, nos vemos obrigados a pedirlle un gran esforzo para que contribúan a mitigar contaxios e salvar vidas. Faremos ben en axudarlos e nós vamos a axudarlles. E pido sensibilidade dentro de todos os colectivos afectados pola pandemia para facer unha axuda máis intensa a este sector da hostalería, o que lle prohibimos traballar, o que lle obrigamos a pechar e o que non lle damos ningunha alternativa. Fomos, recordarán, a primeira comunidade autónoma en saír do estado de alarma, porque creemos nas liberdades, pero a situación exixe outra cousa. Lamentablemente, volvemos a ser, dentro das comunidades, a avanzadilla, e é unha mágoa que non exista un liderado como vemos noutros países de Europa.
Vamos a seguir coa lealdade institucional hacia o Goberno de España, eso é incuestionable. Esa lealdade non solamente a vamos a manter, senón que nos parece perfectamente compatible coa crítica constructiva cando está xustificada. Hoxe creo que non procede. Aínda, como se sabe, discrepamos de bastantes decisións e de bastantes conductas do Goberno central. A Xunta de Galicia nin esquiva as súas responsabilidades, nin recorre a linguaxes propios dunha guerra. Intentamos emular os nosos voos facultativos que tratan o paciente con respecto pola verdade. Os galegos teñen que ter a certeza de que as súas administracións van a facer unha avaliación permanente e adoptar as restriccións a cada situación. Galicia é o que vai a facer na man dos expertos, como sempre. Do mesmo xeito que neste momento actuamos porque non imos a retrasar un día unha restricción que creemos necesaria, tampouco imos esperar a abrir un negocio se é posible, como xa fixemos e como esperamos facer o antes posible. Isto é todo o que lle queríamos trasladar. Agradezo a súa atención e a súa paciencia na explicación, pero entendíamos que facer esas 5 preguntas con esas 5 respostas para orientar e interpretar unha situación que, sin dúbida, é difícil, porque o territorio de Galicia queda compartimentado e porque agora ampliamos a mobilidade dentro das cidades hacia o perímetro de concellos que teñen unha taxa de incidencia similar á cidade, ou limitamos 17 concellos de forma singular porque a súa taxa de incidencia supera 200, aínda que, de acordo coa previsión do Consello Interterritorial, a taxa entra nunha situación delicada a partir de 250, nos abaixamos a 200, entendemos, insisto, que non é fácil detallar e durante o día de hoxe seguiremos respostando a calquera cuestión que se plantexe. Neste momento estamos redactando a orde que entrará en vigor ás 15 horas do venres, pero a partir de hoxe xa podemos ter un horizonte de hacia onde podemos ir, que movimentos podemos facer durante o próximo mes, que servizos e que actividade económica vai a quedar limitada e que servizos e que actividade económica vai a quedar imposibilitada ou restringida totalmente, e que servizos e que actividade pode seguir funcionando con absoluta normalidade. Con absoluta normalidade haberá desplazamentos nos 313 concellos de Galicia para poder traballar, para poder estudar, para calquer tipo de actividade sanitaria e, por suposto, para cuidar a maiores ou menores sin límites. Insisto, non hai ningunha restricción ao respecto. O comercio quedará activado como estaba ata o momento e no modelo Carballiño relaxamos para os 60 concellos as axendas culturais porque entendemos que os cines, os auditorios, os concertos e os museos con unha porcentaxe de aforo que acabo de referir pode ser perfectamente compatible coas actitudes e coas conductas dos cidadáns de Galicia. Moitísimas gracias polo seu interese. Se teñen vostedes alguna pregunta, podo contestarlla, quedo a súa disposición. Aquelas cuestións que non podamos referir, as iremos contestando ao longo do día. Moitísimas grazas. Sí, hola, presidente. Unha duda que non me quedou claro. Estas restriccións van a estar vixentes durante un mes ou hai a posibilidade de revisalas? Por exemplo, o peche da hostelería. E tamén lle quería preguntar, xa que o próximo luns as comunidades teñan a potestad para levantar ou manter o toque de queda, quería saber si cal vai a ser a decisión de Galicia. Estas decisións se adoptan con carácter xeral, con un obxectivo de un mes. Eso é o que lle podo dicir. Existe algunha posibilidad en algún lugar puntual de levantar esa medida? Esa posibilidad existe no caso de que consigamos unhos parámetros e unha taxa de incidencia axeitada e esperanzadora. Non se trata de baixar un pouco, se trata de baixar de unha forma clara e contundente.
E, por tanto, a regla xeral é que estas decisións se adoptan para 4 semanas. Por suposto que iremos avaliando. Todas as semanas vamos a seguir facendo comités clínicos e no caso de observar nas últimas semanas ou nos últimos días unha baixada máxima e o cumprimento de obxectivos durante varios días continuados, podemos excepcionalmente levantar estas limitacións en algúns concellos. Pero, insisto, isto, en principio, ven para quedarse durante 30 días. E en relación co comité e todas estas, co toque, coas restriccións nocturnas, neste momento nós vamos a manter as que temos. Non adoptamos ninguna decisión, máis que manter desde as 23 ás 6 da mañá, que é a restricción que temos neste momento. Non sabemos exactamente de que vai a ir o Consello Interterritorial de hoxe, que eu saiba non temos nin documentación, como ven sendo habitual, e tampouco sabemos que medida, se é que vai adoptar algunha medida o Goberno Central o próximo martes, dado que non estamos informados nin siquiera de forma aproximada. Pero, se vostede me pregunta, a resposta que lle podo dar agora mesmo é que ese restriccións de limitacións de horarios nocturnos continúa como está de 23 ás 6 da mañá. Sí, presidente, en relación a esa reunión do Consello Interterritorial que está pendente, no caso de que se debata, como se está difundindo, a posibilidade de que o estado de alarma contemple o confinamento domiciliario, se o piden algúns territorios, Galicia estaría a favor de que puidese haber ese confinamento domiciliario, iso por unha banda. Non sei tamén se na reunión do Comité Clínico de hoxe se abordou a posibilidade de implantar en Galicia ese confinamento domiciliario e como se faría baixo que criterios chegado o momento. E despois unha aclaración en relación ás medidas, a formación, digamos, non regrada, tipo academias e demais, non sei se cerra tamén ou como queda. Moitas grazas. Moi ben. Vamos a ver, en relación co confinamento domiciliario, que algunha comunidade autónoma se veu na obriga de solicitar e algunha cidade autónoma, as dúas, tamén o solicitaron, e outras comunidades que están esperando a solicitalo. No caso do que o Goberno Central o autorice, evidentemente que nós sempre vamos a estar a favor de que con criterios epidemiolóxicos se podan adoptar todas as medidas para salvaguardar a saúde dos cidadáns. Hai comunidades autónomas que superan a tasa de 1000. Galicia está nun entorno de 312. Hai comunidades que superan a tasa de 1000 e a levan superando durante semanas. Hai comunidades que doblan a tasa de Galicia con máis de 600 e o levan facendo durante semanas. Galicia está entre as 4 comunidades autónomas peninsulares con menos taxa e entre as 5 comunidades autónomas do conxunto de España tamén con menos taxa. E o que é importante, na miña opinión, o máis importante xunto coa taxa, que me parece un indicador importante, o máis importante é a porcentaxe de ocupación de camas en planta de hospitalización e en UCI. E aí Galicia está dentro das 3 comunidades autónomas con mellores datos de España. Por tanto, cabía a posibilidad de pospoñer estas medidas e esa posibilidad, evidentemente, é unha posibilidad que está plenamente xustificada para determinadas formas de entender a pandemia, pero nós desbotamos esa posibilidad e nos anticipamos tomando estas decisións. Nos parece que continuar e esperar a taxas de incidencia de 500, 600, 700, nos parece que iso é máis contaxios, máis hospitalización, máis UCI, máis estrés hospitalario, máis estrés na atención primaria e máis falecidos. E, por tanto, con este contexto, comprenderán que adoptamos a decisión de anticiparnos no peche da hostelería, entendendo por tal restaurantes, cafeterías e bares. En relación coa posibilidade de confinamento de Galicia, eu creo que ante o virus non se pode desbotar nunca ningunha posibilidade. Ora, as decisións que adoptamos hoxe son xustamente para intentar evitar un confinamento domiciliario. Esa é, digamos, a causa xunto coa baixada do estrés sanitario que nos leva a adoptar esta decisión, probablemente con semanas de anticipación ao resto de algúns outros territorios en España.
Por suposto que a resposta ao confinamento está condicionada á situación que teñamos en cada momento, pero, insisto, a decisión que adoptamos hoxe o que busca é rebaixar a tensión hospitalaria sanitaria en as residencias da terceira idade, en os centros de discapacidade, primeira cuestión, e segundo, evitar o confinamento domiciliario, e terceiro, xa é un obxectivo moito máis difícil de acadar, e, por suposto, que ninguén o pode asegurar, é intentar salvar a campaña de Nadal, que é un dos momentos de maior consumo tradicionalmente en Galicia e en España. O tema das academias, me gustaría ser prudente para poder informarlle con máis detalle. Sí, decía, presidente, que se limitan las actividades no esenciales en 60 ayuntamientos. Quería saber si esto afecta también al cierre de gimnasios, de centros deportivos, si se van a seguir celebrando algún tipo de competiciones deportivas, tanto de mayores como de niños. Y también, si estas medidas entran en vigor a partir del viernes a las 3 de la tarde, si existe una nueva reunión del Comité Clínico el viernes, si se van a ampliar estas medidas. No vamos a... Estas medidas están meditadas. Hemos tomado la decisión en una reunión maratoniana desde el punto de vista de horarios hasta las 11 de la noche ayer, y hoy otra vez la hemos retomado hasta las 12 de la mañana, y por tanto estas son medidas que van a entrar en vigor a las 15 horas del próximo viernes. No vamos a adoptar ninguna medida nueva de aquí al viernes, y además lo que pretendemos es que estas medidas tengan una estabilidad en las próximas 4 semanas. Y, por tanto, que sepamos exactamente cuál es el campo de juego, que sepamos exactamente qué es lo que se puede hacer y que tengamos un horizonte de previsión para las próximas 4 semanas. Puede ocurrir en algún ayuntamiento de los que no están citados, de esos 17 que he referido, o de los ayuntamientos perimetrales, puede haber algún ayuntamiento que empeore de una forma ostensible en las próximas semanas, y automáticamente en ese ayuntamiento adoptaríamos las restricciones que acabamos de señalar ahora, pero digamos que serán cuestiones muy puntuales y que afectarán a un porcentaje muy pequeño de población. En relación con la práctica de deporte, es una de las cuestiones que estamos perfilando en este momento. Por lo que a mí se me ha dicho, estamos intentando salvar la práctica de deporte individual en gimnasios, en lo que se refiere a instalaciones deportivas cerradas, y en lo que se refiere a instalaciones deportivas y a competición deportiva abierta. En principio, con la información que tengo en este momento, no va a haber modificaciones en la situación actual. Se pueden seguir celebrando ese tipo de competiciones al exterior con los mismos aforos que estamos celebrando hasta ahora, por lo menos, insisto, con la información que tengo hasta este momento. En la confección de la orden que está trabajando los servicios sanitarios y la asesoría jurídica general, nos van a responder a todas y cada una de las cuestiones concretas que podamos preguntarnos, como es lógico, cualquier ciudadano y cualquier medio de comunicación que tenga el interés de informar adecuadamente a los ciudadanos. Hola, boa tarde, presidente. Quería pedirlle unha precisión. Entendo que os peches perimetrais en agrupación de concellos son solo nas áreas de influencia das cidades, e os outros 17 concellos as restriccións de mobilidade serán solo dentro dese concello. É dicir, Vilagarcía non poderían salir a concellos limítrofes, e quería saber tamén que acontece coas restriccións de reunións de persoas, si naquelas zonas onde está restringida solo a convivintes se manteñen, e no resto de Galicia se manteñen 5 persoas non convivintes. Gracias. Vamos a ver, sobre a restricción de mobilidade, si recordarán, fai 7 días, cando, vamos, todavía non, o venres faría 7 días cando tomamos esta decisión. Por exemplo, Vigo era un concello aillado que non podía sair de Vigo. Bueno, pensamos que, dado que todo o sector da hostelería e o sector cafetería, restaurante está pechado, non hai riscos para que Vigo poda ampliar a súa mobilidade e poda interactuar como ven interactuando en materia de residencia e en materia laboral con Mos, Nigrán, Gondomar, Porriño e Redondela. Estos concellos se amplían como consecuencia, ademais de parámetros sanitarios. Si un concello tuvera un parámetro sanitario moi baixo, automáticamente o excluiríamos de esta almendra perimetral de liberdade de mobilidade de cidadáns.
Por tanto, en todos os concellos aos que fixen referencia hai unha absoluta liberdade de movimentos nesas zonas perimetrais. Nos concellos aos que vostede refire, que son 17 concellos aillados, se posibilita tamén a almendra perimetral se son concellos con situacións epidemiolóxicas similares e colindantes, obviamente. É o caso de Lalín Silleda, onde hai un único espazo onde hai movimento libre, é o caso, por exemplo, de Vilanova de Arousa e Vilagarcía de Arousa, que tamén pode haber un movimento entre eles, dado que teñen unha situación sanitaria epidemiolóxica similar. Hai concellos que lamentablemente quedan aillados porque a súa taxa é moi alta e os colindantes a súa taxa é moi baixa. Por tanto, o nivel de restricción dos colindantes é nivel de restricción 2, se mantén o que hai, e, sin embargo, o nivel de restricción de esos concellos concretos sube o que coas limitacións que acabo de referir. Era esa a pregunta ou había máis? En relación coas persoas persoas non convivintes, vamos, aproveitando o texto que vamos a sacar nas próximas horas, vamos a subilo a 6 nos lugares onde non hai restriccións, para ter o mesmo parámetro que o conxunto do Estado. Por tanto, nos lugares onde non hai restriccións e se poden reunir persoas non convivintes, o total de persoas que se poden reunir, en vez de 5, serán 6. E no conxunto, no resto, solamente se poden reunir persoas convivintes. Nas reunións de persoas convivintes non hai límite. Si conviven nun piso ou conviven nun domicilio 5, 6, 7, 8 persoas, evidentemente, eso non hai ningún límite. E vamos tamén facer un texto, espero que feliz, para intentar, ou máis feliz que os outros, para intentar aclarar como se pode visitar a un pai ou unha nai no caso de que vivan soas, no caso de que os fillos, os pais e as nais queden imposibilitados ou polo menos que haxa dúbidas por parte das autoridades para poder facer ese tránsito ou ese movimento. Neste momento estamos redactando a fórmula máis fácil para que as autoridades que cumplen co seu deber, cando lle piden a un cidadán hacia onde van, para que as autoridades teñan criterio e non quede a xuízo interpretativo, senón que lle facilitemos a labor das autoridades que teñen que cumprir e facer cumprir esta normativa. Pois moitísimas grazas a todos. Se hai algunha cuestión ao longo da tarde a podemos referir. O texto que estamos xa desde esta mañá redactando entendemos que quedará o suficientemente claro, polo menos para coñecer nas próximas 4 semanas cal é a capacidade de movimentos e a capacidade de actividade económica que podamos facer na comunidade autónoma no seu conxunto. E tamén esperamos, insisto, comprensión. Quero dicirlles que non foi fácil tomar esta medida. Podíamos esperar a outras tasas de ocupación de UCI e de ocupación hospitalaria, o certo é que sí. Tiñamos todavía capacidade e resistencia para esperar varias semanas, pero vimos o comportamento dos últimos 15 días e con incrementos de máis do 100% en novos casos diarios, en tasa de incidencia en máis de 7 e en máis de 14 días, e vendo como funciona o modelo de Carballiño, optamos por ampliar este modelo a todo o país. Carballiño chegamos a estar máis de 1.000 casos nos últimos 14 días. 1.000 de tasa. É certo que hai comunidades autónomas que superan os 1.000. Pois en poucos días conseguimos doblegala o 53% e o 75% en 7 días. Pensamos que iso é o que debemos de facer, intentar rebaixar, pero de unha forma moi clara, moi diáfana, moi por debaixo do que exixe os parámetros nacionais de tasa de incidencia para intentar, vamos a ver se o conseguimos, que o mes de Nadal sexa un mes desde o punto de vista económico e tamén desde o punto de vista social, no que teñamos posibilidades de unha maior relación social, de unha maior actividade económica. Vamos a ver, insisto, se o conseguimos, entre todos, falo de todos,
porque lle pedimos un gran esforzo ao sector da hostelería e, por tanto, como dicía antes, sería moi sorprendente que nun baixo dun restaurante ou nun baixo de unha cafetería teña que estar pechado e que nos pisos de arriba se podan estar facendo festas familiares de persoas non conviventes. Comprenderán que eso non é xogar limpo, e como os galegos nos gusta xogar limpo, pois estou convencido que entre todos vamos a intentar e probablemente conseguir os obxectivos que acabamos de referir. Moitísimas grazas.